Os 4 concellos do Barbanza Arousa contra o proxecto da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Os 4 alcaldes do norte da ría emitiron un comunicado conxunto sobre as alegacións que presentaron, ademais do elevado consumo de auga que podería poñer en risco o abastecemento dos concellos que dependen do Ulla, alertan das negativas consecuencias sobre a pesca, o marisqueo e a industria conserveira. Que tal, saúdos? Detido un veciño de Rianxo que vendía drogas preto do instituto. A investigación iniciouse no pasado mes de febreiro. A Garda Civil acabou no detendo no momento no que estaba realizando unha venda. Ademais das sustancias confiscadas nese intre, os axentes atoparon gran cantidade de droga nun rexistro no seu domicilio, onde levaba poucos meses vivindo. As obras de rehabilitación integral do Instituto Valle Inclán en Pontevedra avanzan en tempo e forma. Os responsables dos traballos dan por rematada a primeira fase, que supuxo o acondicionamento das primeiras 9 aulas. A segunda fase suporá a intervención noutras 9 aulas e o inicio dos traballos na cuberta, paralizados ata agora polo mal tempo. Xa son preto de medio cento as persoas formadas en soldadura grazas ao programa de emprego da Mancomunidade do Salnés. A última remesa de alumnos está estes días rematando a formación. Son 10 mozos e mozas que arrancarán en breve o seu período de prácticas. Trátase dun sector cunha alta demanda tanto na nosa zona como no estranxeiro. O verán non comeza en Pontevedra sen o Festival Surfing de Lérez. A 13ª edición da popular Romaría Urbana celebrarase os días 14 e 15 de xuño cun ano especial dedicado á Sala Carma local no que naceu a cita. Nestas dúas xornadas pola illa do Cobo pasarán artistas de primeira liña cun cartel composto no 80% por grupos galegos. Tamén haberá actividades para todos os públicos e recollida solidaria de alimentos. E Cambados acolle hoxe o torneo Panos Brancos. Nesta ocasión reuniu a máis de 200 mozos e mozas. Ademais do municipio anfitrión, tamén participou rapazada de Vilagarcía, Vilanova, Rianxo e Padrón. O obxectivo da xornada, aproveitar os valores do deporte para demostrarlle aos máis novos que hai moitísimas alternativas de ocio lonxe das drogas. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Os 4 alcaldes de Barbanza Arousa emitiron un comunicado conxunto sobre as alegacións presentadas ao proxecto da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Ademais do elevado consumo de auga que podería poñer en risco o abastecemento dos concellos que dependen do Ulla, alertan das negativas consecuencias sobre a pesca, o marisqueo e a industria conserveira. Os concellos do Barbanza rexeitan de xeito unánime o proxecto que a empresa Altri pretende desenvolver en Palas de Rei. Ademais de presentar alegacións, os 4 alcaldes compareceron esta mañá para explicar os motivos da súa oposición á macrocelulosa. O principal reside no impacto sobre o consumo de auga que podería ocasionar problemas de abastecemento en todos os concellos dependentes da captación do río Ulla. Os impactos que pode ter na nosa comarca son claros e evidentes. Neste intre estamos falando de que a planta de Altri podría consumir 46.000 metros cúbicos ao día de auga do río Ulla. Este consumo desmesurado, para que nos fagamos unha idea, supón máis cantidade de auga que a que consume toda a poboación da provincia de Lugo. E dende os concellos da comarca da Barbanza estamos seriamente preocupados por este alarmante consumo que pode supoñer a planta. Para nós é prioritario mellorar o estado ecolóxico do río Ulla, que nos abastece aos 4 concellos da comarca da Barbanza, a súa poboación e tamén a súa industria conserveira tan importante nesta comarca. De levarse a cabo o proxecto, suporía tamén un risco para a produción marisqueira e pesqueira da ría de Arousa, así como toda a industria relacionada co sector do mar, principais motores económicos da comarca. Temos que dicir que o sector do mar da Arousa achega o 1,33% da produción total do PIB galego, pero que ademais achega o 33% do valor engadido de todo o país. Temos o 40% das embarcacións pesqueiras de todo Galicia e preto do 70% das bateas da industria mexilloeira.
Por tanto, vemos que este sector está en serio perigo con este macroproxecto da planta de Altri en Palas de Reis, pero que ademais non só o sector mexilloeiro, tamén estamos falando de que temos máis de 1.600 mariscadoras a pé, 1.500 embarcacións pesqueiras e marisqueiras, e congregamos entre o sector do mar a máis de 19.000 postos de traballo directos e outros 50.000 indirectos, que se verán afectados, evidentemente, por esta macroindustria. Por estes motivos, demandan a Xunta que reconsidere a declaración de proxecto estratéxico e dé a marcha atrás co fin de non esgotar os recursos hídricos e garantir a calidade das augas. A Corporación de Boira abordou onte pola noite a problemática do cambio de nome da coñecida como Estrada do Muelle. O BNG, a solicitude do grupo de veciños disconformes coa modificación, levou a sesión á recuperación do nome orixinal, aínda que finalmente o punto foi rexeitado cos votos en contra do equipo de goberno. Molestos e defraudados, así se senten os veciños de Escarabote afectados polo cambio de nome da rúa na que residen, de Estrada do Muelle, como segundo eles se denominou toda a vida, polo de rúa Padre Joseba Beovide. Chegaban ao pleno de onte ilusionados en que saís adiante a proposta do BNG, que recollía a súa solicitude e recuperar así o nome primitivo. Pero non puido ser. O equipo de goberno en maioría votou en contra, e o resto de grupos con representación municipal, a excepción dos nacionalistas, ausentouse da sesión. A xente de Escarabote, os veciños da rúa do Muelle, viñamos ca ilusión de que polo menos presentaron unha moción ao bloque que fora apoiada por Dores Torrado e máis polo PP, e a nosa sorpresa foi que ao comenzar o pleno o PP lee unha petición ou algo así ao parecer dunha queima dun restaurante, creo que foi, que ardeu, e ausentouse do pleno. Home, para nós eso non sei, moi defraudados. Do restaurado, bueno, eso, aprobámoslo porque ausentouse do pleno, pues, pasaríalle algo, esperemos que non sea grave, e despois, bueno, do equipo de goberno de sempre. Seguen argumentando que a decisión tomada se realizou sen consultárllelo previamente, atendendo unha solicitude que partiu de 4 persoas que nin sequera viven en Escarabote. O que oye de fora cree que son moitos mariñeiros, e son 4, simplemente 4, hai a firma de 4, no cuales está José Manuel Muñiz, que é o presidente da TINAPE, que reside, é natural e reside no Concello da Póvoa, o cura, que nin é natural nin reside en Escarabote, bueno, leva a iglesia de Escarabote, e despois, sí, hai outros 2 mariñeiros que efectivamente son de Escarabote, pero queremos que 4 personas, 4 firmas, valgan para que o Concello cambie o nombre de calle dunha rúa, é que non entendemos. Os veciños anuncian que seguirán coa súa reivindicación, defendéndoa ata onde sexa necesario, pois din que lles está a causar un grave prexuízo. A ver, vamos a seguir na pelea. Agora vamos a ter unha reunión entre os veciños, a ver a forma de... Porque claro, algúns ao mellor queremos tirar sabes, pero bueno, creo que non é o máis conveniente. Pero bueno, vamos a seguir na pelea. Ademais da mediación ao Concello, vamos a ver, ali hai un parque. Non temos inconveniente en que ningún que lle poña un nombre ao cura ese ao parque. Está o centro social, podenlle poñer. Hai un paseo hacia a Puebla partindo do Muelle de Escarabote. É que teñen moitas opcións e non cambiar o nombre dunha calle, que non entendemos. E o PP da Pobra critica a escasa contía destinada a investimentos no orzamento municipal. Ascende a 530.000 euros, tan só un 6,5% dos presupostos que destinan a maior parte a gasto corrente e a persoal. A Corporación da Pobra aprobaba esta semana de xeito definitivo os orzamentos municipais por valor de máis de 9 millóns de euros. O PP denuncia que tan só se destina algo máis de medio millón a obras e investimentos, mentres que as partidas de gasto corrente de persoal supoñen o 85% do total. El 85% se dedica en gastos de personal y gastos corrientes y solo se dedica un 6,5% para lo que es inversiones y actuaciones y obras nuevas. Esto es más de lo mismo de lo que venimos sufriendo todos los años, donde al final, aunque ha habido un cambio de la composición del equipo de gobierno, las estrategias y las dinámicas siguen siendo las mismas o incluso peores, porque la realidad es que no se puede mejorar o transformar un municipio en las necesidades que tiene el nuestro cuando solo dedicas 530.000 euros para obras, actuaciones y
y vías realmente que sirvan para dinamizar y transformar, crear empleo y riqueza. Estas cifras poñen sobre a mesa o elevado custo que supón para os pobrenses a xestión diaria do Concello, á cabeza da comarca, situando o seu gasto por habitante por riba de Porto do Son ou mesmo de Ribeira. Lo que le cuesta a cada vecino de nuestro ayuntamiento la gestión diaria en gasto de personal y gasto corriente son 846 euros. Si lo comparamos con los municipios limítrofes, somos el municipio de toda la comarca donde a cada vecino la gestión diaria de nuestro ayuntamiento es más costosa. El más barato es el Porto do Son, donde realmente le cuesta a cada vecino 677 euros. Esa diferencia de dinero de unos a otros supone casi 1.600.000 euros, cuando somos dos municipios, ellos tienen 9.130 habitantes, nosotros tenemos 9.200 y pocos, y realmente lo que significa es 1,5 millones de euros para hacer gestiones, y así vemos que ellos crecen, se desarrollan y van haciendo actuaciones y nosotros no. Pero es que ya somos incluso una gestión diaria más cara que incluso comparándolo con Ribeira, que tiene un coste por habitante de 810 euros, o de Boiro de 718. Fronte ao incremento do gasto, os populares denuncian a reducción das asignacións ás entidades sociais e clubs deportivos, así como ás comisións de festas. Dende o PP presentaron unha serie de emendas para aumentar estas axudas que foron desestimadas. E o PP de Pontevedra reclama que se voten no pleno as alegacións aos orzamentos municipais para este ano. Unha demanda que agora avala un informe do secretario municipal solicitado pola propia formación. Lembramos que as contas foron aprobadas mediante un decreto de alcaldía. Las alegaciones que el próximo lunes van a ir como dación de cuenta tienen que ser votadas. Eso lo dice el secretario del Pleno en un informe de 25 páginas que hemos analizado durante estas horas. Y lo que le pedimos ahora al alcalde, que no incumpla la ley, que haga las cosas como tiene que hacerlas, que son los presupuestos, que es un documento muy importante, que la ley y su propio secretario del Pleno le dice que tiene que ir al Pleno en forma de votación y que el Pleno tiene que aprobar esas alegaciones. Queremos que el alcalde, que el gobierno de Pontevedra, que es un gobierno en minoría, haga las cosas bien, respete el principio democrático en lo que insiste el Tribunal Constitucional en su sentencia, es decir, si se hurtan las competencias al Pleno se vulnera el principio democrático, y que por lo tanto someta a debate y votación estas alegaciones, es decir, la admisión, inadmisión o estimación. O informe de carácter xurídico conclúe que debe ser o pleno quen decida se as alegacións se admiten ou non. O secretario basea o seu pronunciamento en varias sentenzas. Unha delas do Tribunal Supremo de febreiro de 2015. Refírese tamén a un orzamento vencellado, unha cuestión de confianza. Segundo apunta o Tribunal, trataríase dunha aprobación inicial, polo que despois se deben seguir os trámites recollidos pola lei. Noutra sentenza, desta volta do Tribunal Constitucional, tamén se recolle que se trata dunha competencia do pleno. Así as cousas, os populares aseguran que non se produciría un bloqueo, xa que recoñecen que os informes técnicos apuntan a que as alegacións contra as contas pontevedresas non estarían recollidas nas causas taxadas pola lei. Detido un veciño de Rianxo por un presunto delito de tráfico de drogas. A investigación iniciouse no mes de febreiro a ter constancia a Garda Civil da existencia dun punto de venda de estupefacientes no centro da vila, nas inmediacións do Instituto de Rianxo. Tras a identificación da persoa responsable da distribución da droga, os axentes do posto principal de Boiro procederon á súa detención no momento no que estaba a realizar unha venda. Ademais das sustancias confiscadas nese intre, os axentes atoparon gran cantidade de droga no posterior rexistro do seu domicilio. Máis de 2.000 gramos de marihuana, máis de 500 doses de cocaína e máis de 4.000 euros en efectivo, así como varias balanzas de precisión. O detido, que levaba poucos meses residindo en Rianxo, foi posto a disposición do xulgado de primeira instancia de Padrón. E o Concello de Ribeira explora novas vías de colaboración para frear o furtivismo nas costas do municipio, especialmente de cara ao verán, cando máis se incrementa a extracción ilegal de marisco. Nunha xuntanza coa policía local, o alcalde Luis Pérez Barral e o concelleiro do Mar, Fernando Abraldes, plantexaron a necesidade de cooperación entre os axentes e os vixilantes das confrarías de Ribeira, Palmeira e Aguiño. Debateuse tamén sobre a posibilidade de dar aos axentes a autoridade para rexistrar vehículos sospeitosos de transportar marisco ilegal e solicitar os pertinentes permisos de marisqueo. Isto implicaría a capacidade de realizar rexistros e incautacións cando existan indicios razoables de furtivismo.
Cambiamos de asunto, seguimos con outras novas da xornada. As obras de rehabilitación integral do Instituto Valle Inclán en Pontevedra avanzan en tempo e forma. Os responsables dos traballos dan por rematada a primeira fase, que supuxo o acondicionamento das primeiras 9 aulas. A segunda fase supera a intervención noutras tantas aulas e o inicio dos traballos na cuberta, paralizados ata agora polo mal tempo. A previsión é que o vindeiro curso comece xa con total normalidade, prescindindo das aulas móviles instaladas no exterior do edificio. Rematada a primeira fase da obra de rehabilitación integral do Instituto Valle Inclán, os traballos centráronse no acondicionamento das primeiras 9 aulas que xa volverán ser usadas polo alumnado a partir esta semana que ven. Hoxe remata a primeira fase, isto significa que temos xa 9 aulas xunto co gimnasio e os aseos, temos 9 aulas xa acondicionadas que van dar lugar a que alumnos que ahora estaban en outros espacios de secundaria se poidan a chegar pois a estas aulas. Hoxe por a tarde van a traer xa o mobiliario e o lunes, Dios mediante, pois os alumnos xa podrán estrenar, si se queren, pois as novas aulas. A obra atopase a un terzo da súa execución e aseguran avanza en tempo e forma. Agora comezarase a traballar nas seguintes 9 aulas e tamén na cuberta, que si acumulou retrasos por mor das chuvias. Empezouse xa a retirar a tella. Vais a empezar a semana que ven a retirar o primeiro amiantado da cuberta, vais a empezar a desamiantar para empezar coas faldóns a facer nova cuberta, porque a cuberta ten que ir o máis recomendable que vaya en continuo para que sea unha solución ben resolta e se dane o menos posible, que non haxa danos por edificio. Entonces empezarán por a parte o extremo onde estaban as primeiras aulas, irán en continuo cambiando a cuberta de todo o edificio. As características históricas do edificio fan que a rehabilitación sexa máis complicada. Dende a Consellería e o propio centro destacan a boa resposta do alumnado. A verdade é que a actitude do alumnado foi estupenda en todo momento, as adaptacións as levaron da mellor maneira posible, as familias tamén colaboraron e nese sentido pois nada que reprochar, é dicir, todo moi ben. A previsión é que de seguir avanzando así as obras poidan estar rematadas no vindeiro curso para comezar a actividade lectiva con total normalidade e prescindindo xa así das aulas móviles que están instaladas diante do instituto. O alcalde de Vilagarcía solicita unha reunión co presidente da Xunta para trasladarlle as demandas da cidade. Unha delas, avanzou hoxe Alberto Varela, é a petición do cuarto xulgado. O alcalde lamenta que a Xunta bote balóns fora e descargue toda a responsabilidade no goberno central. Di que ten que ser o Executivo galego o que o marque como unha prioridade. Sorpréndeme, pois desagradablemente, que o presidente da Xunta resposta con respecto ao cuarto xulgado tan necesario en Vilagarcía, a resposta sexa botar balóns fora, é dicir que a responsabilidade do Estado. Dixemos moi claro, para que isto sexa unha realidade, para que isto poida levarse adiante, é necesario que existe un compromiso da Xunta de Galicia e que sitúe as necesidades do cuarto xulgado nesa demanda, nesas peticións que se van a facer ao Estado, que o sitúe arriba de todo, non da mitad da tabla para baixo. Bueno, pois seguimos en Vilagarcía porque o Concello continúa avanzando na mellora da súa rede viaria. Hoxe o Goberno local visitou o remate dos traballos da contorna da Escola de Guillán. A intervención comprende a vía que conecta Bamio con Guillán dende a Rúa García Hermo ata a Rúa Petróglifos, renovando tamén a Rúa das Pías. Trátase dunha actuación que se desenvolveu en varias fases cun investimento total de 250.000 euros. Ademais da renovación do firme, tamén se incorporaron medidas de calmado de tráfico pro reforzo da seguridade viaria. O alcalde salienta o esforzo do Executivo local na posta a punto da rede viaria municipal con mellora xa en máis de 40 camiños das zonas rurais do Concello. Di que fronte un goberno que traballa, Vilagarcía ten que enfrontarse a unha oposición que só busca obstruir melloras como esta. Frente a un goberno que está atendendo as demandas dos veciños, nos vamos a topar, como sempre, unha oposición. Cando estou falando de oposición, estou falando dos que votan sempre xuntos, que é o Partido Popular e Esquerda Unida, na que, cando, podo poñer un exemplo, cando pedimos o respaldo para poder acometer, por exemplo, o asfaltado na rúa Aralde, votan en contra, e despois o resultado é que saen ao día seguinte, aos 2 días ou 3 días, dicíndolle aos veciños que hai que arranxar esa rúa. Eso vai a ser a tónica habitual nos próximos 3 anos.
O Surfing de Lérez celebrarase en Pontevedra os días 14 e 15 de xuño cun 80% do seu cartel composto por nomes de artistas galegos. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Xa son preto de medio cento as persoas formadas en soldadura grazas ao programa de emprego da Mancomunidade do Salnés. A última remesa de alumnos está estes días rematando a formación. Son 10 mozos e mozas que arrancarán en breve o seu período de prácticas. Trátase dun sector cunha alta demanda de emprego tanto na nosa zona como no estranxeiro. 10 mozos e mozas reciben estes días formación en soldadura nas instalacións de Censol, en Meaño, e o alumnado da cuarta promoción desta disciplina que forma parte do programa integrado de emprego da Mancomunidade do Salnés. Yo de soldadura non sabía nada e aquí la verdad que se aprendió bastante. Vas poco a poco, le vas pillando el truco, tienes que ir cogiéndole el pulso y todo, es complicado. Realmente por aquí hay muchísima metalurgia, hay mucho del sector y siempre es interesante porque al final estás jugando con unas cosas que no conoces, nunca has trabajado y unas clases teóricas siempre vienen bien y aparte es muy práctico y bueno, vas cogiendo maña. Eles son Fernando e Gloria, dous dos alumnos. A presenza feminina segue gañando peso neste sector no que aínda continúan escaseando os profesionais. Todos somos conscientes na actualidade a gran dificultade que teñen os oficios tradicionales para formar novos membros e incorporados ao mundo laboral. Entonces sería unha forma de solventar, en este caso, no sector da soldadura, esa inserción laboral que tanto demanda hoxe en día o mercado laboral. Así que grazas a esta acción formativa, unha vez rematado o seu período de prácticas, todos estes mozos e mozas acabarán conseguindo un posto de traballo. Cando fan as prácticas xa se van quedando nas empresas, é dicir, prácticamente o 100% dos alumnos que se están formando na soldadura, pois xa teñen, digamos, pois son necesarios para as empresas, por lo tanto, eu creo que a importancia, o vimos dicindo ao longo de todos estes meses e estas semanas, a importancia é saber precisamente que demandan os distintos sectores. Porque esta é unha profesión que ten varias saídas, aquí recibe información que lles abre a porta para 3 posibles camiños. Se poden dedicar, pois bueno, tanto ao naval como que é a estruturas metálicas ou cerrajerías, non? Que son o que temos un pouco na comarca. Mariano Seijo, responsable da formación, celebra os altos índices de empregabilidade que acada o seu alumnado, tanto a nivel local como internacional. Están salindo todos con traballo e nestes días marcháronse uns para Francia e ademais cun sueldos de 4.800 euros e outra xente que se marchou para Canadá con 5.000 e pico euros de sueldo. Nas 4 edicións deste obradoiro de emprego da Mancomunidade do Salnés xa son preto de 50 persoas que recibiron esta formación. E Vilagarcía xa ten lista a programación da súa Semana de Muller e Cultura. Este ano estará centrada no papel da muller no eido musical. A proposta organizada polo Concello, que conta co apoio da Deputación de Pontevedra, comezará o venres 26 de abril. Ás 8 da tarde, o Salón García collerá un faladoiro no que participarán a cantante Guadi Galego, a manager Patricia Hermida, a cantante, divulgadora e activista musical Pati Castro, a DJ da Duende Neta Cris DJ e a técnica de iluminación Teresa Tresandí. Encargarase de moderar a xornalista Teresa Cuiña. Ao remate tamén no Salón García celebrarase un concerto acústico de Catuxa Salón, artista Vilagarcía que fusiona as súas raíces galegas e arxentinas. A programación volve o sábado 27 de abril cun obradoiro de iniciación á música electrónica a cargo de Vicky Longa. Será no auditorio en horario de mañá e o prazo de inscripción xa está aberto. O venres 3 de maio neste mesmo espazo celebrarase un obradoiro de rap feminista impartido por Jai Pau. A programación remata esta mesma xornada ás 8 da tarde cun triplo concerto no Salón García. Este mesmo día rematamos ás 20 horas a Semana de Muller e Cultura con 3 concertos no Salón García con entrada de balde ata completar o aforo de Jai Pau, Pauliña e Cris DJ. Bueno, eu creo que para comenzar a primavera nos ven moi ben alegrarnos un pouco que o mundo está un pouco fastidiado.
a meirande parte das producións culturais e musicais, a maior parte dos cartéis están formados habitualmente e maioritariamente por homes. En este caso que tratamos precisamente é de visibilizar ese papel da muller. É un cartel realmente espectacular, moitas mulleres creadoras, moitas mulleres de Vilagarcía, moitas mulleres, bueno, todas elas galegas, que dende logo van a poñer en valor o traballo da muller na música e na produción musical. O verán non comeza en Pontevedra sen o Festival Surfing de Lérez. A 13ª edición da popular romaría urbana celebrarase os días 14 e 15 de xuño cun ano especial dedicado á Sala Carma, local no que naceu a cita. Estas dúas xornadas pola Illa do Cobo pasarán artistas de primeira liña cun cartel composto no 80% por grupos galegos. Tamén haberá actividades para todos os públicos e recollida solidaria de alimentos. Os días 14 e 15 de xuño a Illa do Cobo será o escenario dunha das citas imperdibles do calendario pontevedrés, o Festival Surfing de Lérez. Anunciamos que volve o verán a Pontevedra, comeza o verán e ademais comeza unha semana antes que outros anos, porque chega o Festival de Pontevedra, que o Surfing de Lérez. A cita celebra o seu 13º aniversario fiel á súa filosofía. Entrada de balde, ambiente para todos os públicos e apostando moi forte polos artistas galegos, cunha programación que mantén a esencia da Sala Carma. Que polo futuro do Carma, intentar eso, que a ver se volvemos pronto, estamos en iso xa. Entón, claro, o que fixemos foi unha programación un pouco basándoa en os principios do Carma. Este ano actuarán nos seus 4 escenarios grupos como The Rapans, Niños Mutantes, Javier Lago, Grande Amore, Ortiga ou Jou Crepúsculo. Non sei se é o festival da cidade, pero bueno, polo menos levamos 13 anos, queremos seguir sendo eso. Non precisamos grandes nomes como os que van a outros eventos, non queremos traer a Green Day, queremos velos en directo, pero sen que tal, pues poden traer eles, oxalá. Pero nós o que buscamos sempre é isto, un pouco underground, o indie, o rock and roll, o garaje, temos un pouco de todo, máis a electrónica. Haberá food trucks, un mercado emerxente e zona infantil que este ano como novidade acollera un entroido. Tampouco faltará o punto de recollida de alimentos para a rede axuda. Os organizadores márcanse como obxectivo para este ano acadar as 10 toneladas. Cambados acolleu hoxe o torneo Panos Brancos. Nesta ocasión reuniu a máis de 200 mozos e mozas de 5 concellos. Ademais do municipio anfitrión, tamén participou rapazada de Vilagarcía, Vilanova, Rianxo e Padrón. O obxectivo da xornada, aproveitar os valores do deporte para demostrarlle aos máis novos que hai moitísimas alternativas de ocio lonxe das drogas. A cita foi no pabillón do Pombal. Aquí reuníronse mozos e mozas de centros de Vilagarcía, Vilanova, Rianxo, Padrón e, por suposto, Cambados, nunha nova edición do torneo deportivo Panos Brancos, unha iniciativa impulsada pola Fundación Galega contra o Narcotráfico que busca fomentar os valores do deporte apostando por un estilo de vida saudable. Esta é a parte visible dun traballo que se fai tamén nas aulas, coa colaboración dos centros educativos, e ten todo o mesmo propósito, que é fomentar hábitos de vida saudables a través do deporte, neste caso, non somente polo exercicio que se deriva desto da actividade física, senón polos valores que ten aparellados, esforzo, autosuperación, disciplina. Durante toda a mañá foron sucedéndose as diferentes modalidades deportivas nunha edición que reuniu a 200 estudantes da ESO, con idades de entre 12 e 16 anos. Hoxe están aquí deportistas de Rianxo, de Padrón, de Vilagarcía de Arousa, de Vilanova de Arousa e de Cambados, ¿no? Facendo 4 actividades: vólei, fútbol, baloncesto e atletismo. Coa idea, sobre todo, xa non de tanto de gañar ou non gañar, senón de pasalo ben e divertirse. Mais alá do fomento dun estilo de vida saudable, lonxe das drogas, este tipo de torneos serven tamén para que a mocidade coñeza compañeiros e compañeiras de outros concellos próximos coas súas mesmas inquedanzas. Unha derivada, digamos, moi positiva destes torneos tamén que sirven como irmandamento entre mozos e mozas de distintas localidades, non? As actividades relacionadas con este programa acadan os 2000 mozos e mozas no conxunto dos centros participantes. E máis dun milleiro de persoas están inscritas para participar na edición deste ano e xa van 14 da Pontevedrada, a marcha solidaria dende Pontevedra a Santiago que busca concienciar da importancia da doazón de órganos, sangue e tecidos. Será vindeiro sábado 27 deste mes con saída dende a Praza do Concello.
o día 27 pola tarde, salirán da Praza do Concello, e este ano anotáronse 1.154 persoas, que son máis que do ano pasado, y que es una cifra importantísima. No sabemos la repercusión que puede tener a Sampo en esto, pero podemos decir que Pontevedra es la segunda ciudad de Galicia en donación de sangre. Eso me parece que es un dato importante. E o Club de Montaña máis de Monte de Noia, en colaboración co Concello, organiza unha charla formativa o vindeiro sábado 27 de abril no pabillón Agustín Mourís, dirixida a deportistas. Baixo o título A importancia do traballo de forza no rendemento deportivo e na saúde, será impartida por Paulo de la Fuente, xefe de rendemento do equipo profesional ciclista Trek. Hai uns días presentábase no Concello Noiés unha charla formativa dirixida a deportistas e persoas vinculadas ao deporte. A cita, organizada polo Club de Montaña máis de Monte, terá lugar o vindeiro sábado 27 de abril, ás 6 da tarde, no pabillón Agustín Mourís. Levará por título a importancia do traballo de forza no rendemento deportivo e na saúde, e correrá a cargo de Paulo de la Fuente, xefe de rendemento do equipo profesional ciclista Trek. Non só para deportistas que compiten habitualmente, senón para a xente que practica deporte por saúde na súa vida cotiá. Porque, sen facer spoiler da charla que vai a impartir Paulo, que leva por título a importancia do traballo de forza no rendemento deportivo e na saúde, pois, a modo de resume, podese dicir que os exercicios de forza melloran os nosos músculos, a resistencia, a saúde cardíaca, tamén a propia composición do corpo, porque axuda a reducir a grasa visceral e corporal e contribúe a aumentar a masa muscular. Invitamos a xente, sobre todo que está en clubs deportivos e así, a vir a aprender de unha persona tan conocedora destes aspectos, que seguro que lles vai a ser de moita utilidade. A actividade será gratuita e aberta a toda aquela persoa que o desexe. Aínda así, para poder asistir, compre realizar inscripción previa a través do correo electrónico maisdemonte@gmail.com ou no teléfono 663 23 04 96. E os afeccionados ao mundo do motor teñen unha cita a partir doxe en Noia coa disputa da 38ª edición do Rally Berberecho. Dende primeiras horas desta tarde en Labarta, os vehículos participantes, un total de 134, iniciaron as verificacións técnicas para logo participar na cerimonia inaugural que se desenvolveu na Alameda, o carón do Concello. Aínda así, o groso da proba transcorrerá na xornada de mañá sábado coa disputa dos diferentes treitos, algúns deles totalmente novidosos, como son as saídas previstas nos concellos de Brión e Ames, que se suman tamén a esta edición. O piloto favorito para facerse co triunfo final volve ser un ano máis Víctor Senra. Lidera actualmente o campeonato galego de asfalto despois das dúas probas disputadas a toda agora, con victorias na Coruña e Lalín. Terá como principais rivais a Alberto Meira ou Alberto Otero. De seguro que o bo tempo e as altas temperaturas propiciarán tamén a presenza de numerosos seareiros nas marxes das diferentes estradas polas que discorrerá este rally, o ser ademais unha das probas de motor máis concorridas das que se celebran no Campeonato Galego da Especialidade. Pois así co Rally Berberecho poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí e pasen bo fin de semana.